Ola, moi bo día, amigos e amigas. Ben, sabemos perfectamente que o que é a colaboración comunitaria é algo imprescindible para unha boa vida na aldea. Pois hoxe temos a sorte de poder contar con dúas persoas que se significaron e que se significan precisamente por ser persoas dinamizadoras da vida comunitaria. Preséntase por logo. Eu son Jorge, de Labrada Abadín, gandeiro. E eu son Enar, tamén de Labrada Abadín e tamén gandeira. Moi ben. Mirade, vos no vosso momento, cando erades xente máis nova do que hoxe sodes, pois tuvestes a posibilidade de traballar fora, incluso algo traballastes fora. Por que ao final vos decidistes por permanecer na aldea, vivir traballando na aldea? Bueno, no meu caso, primeiro influiu bastante que eu fora fillo único. Segundo, a mí o mundo da aldea sempre me gustou, eu nací aquí e criei aquí, entonces isto tamén me gustaba. De todas maneiras, nunca deixei de ter apego ca aldea, sempre viñe todos os fines de semana, colaboraba. E ao final, bueno, pois acabei aquí porque meus pais foron vellos e eu tamén via que por aí adiante tampouco non se facían grandes cousas e como se non me gustaba, acabei aquí. E era? Pois eu tamén fui así un pouco circunstancial. Por problemas de saúde na familia, pois tuve que vir e bueno, fun quedando, despois xa casamos e bueno, vin aquí unha posibilidade de vida moi enriquecedora, e que, sobre todo na crianza dos nenos, pois con todo o que había ao rededor, e unha crianza de nenos na aldea cos avós, que é moi bonita, moi positiva. Moi ben. Despois, incorporaste-vos á aldea e significaste-vos sempre, como dixen antes, como persoas moi dinamizadoras do que era o funcionamento comunitario. Cal foi a vosa experiencia en concreto nese campo, a experiencia así máis forte, máis importante? Jorge, ti por exemplo. Bueno, eu cando me incorporei, despois dun tempiño, pois decidimos entre eu e máis algunhas persoas máis, pois de formar unha cooperativa para comercializar leite, porque aquí había bastantes explotacións, pero eran moi pequeniñas, e entón os precios eran moi malos. Entón, un pouco para defenderlos económicamente en frente á industria, pois fíxose esa cooperativa que funcionou durante un tempo, mentre a xente tuvo actividade de leite. Un tempo que foron anos. Sí. Ao mellor foron cerca de 15 ou 20 anos, non sei, andaría cerca. Sí. Que despois a cooperativa tamén empezou outras actividades para que non... Bueno, para intentar darlle futuro, que é como era a comercialización de carne, que ainda sigue activa hoxe. Bueno, non activa na cooperativa, senón activa a través de outras persoas, non? Por exemplo, no meu caso. Entón, iso fíxose porque eu vim por aí adiante experiencias de outras persoas que eu facía e que, bueno, económicamente lle resultaba... Eso de comercialización de carne, de que forma, con que modelo? Comercialización de venta de carne directamente do produtor ao consumidor. Matalo do cero, levarlo ao matadeiro, trocealo, servilo ao cliente. Eu creo que fomos pioneiros a nivel galego, incluso a nivel estatal, porque creo que empezamos no ano 2008. E daquela non había experiencias, xa hai moitas máis. Alegro-me moito que xa que lles vai a ben. Moi ben. E tú, Enar, en que campo te moviche máis? Donde, bueno, tuve así varias facetas a nivel comunitario, pero donde máis foi na comunidade de montes veciñales, en Mancomún. Temos un monte de bastante extensión. Entón, no 2003 fun elixida presidenta, renóvase a directiva cada 4 anos e a día de hoxe sigo sendo presidenta. E entonces, pois, involucreime moito porque é unha riqueza moi grande para a parroquia. Gracias ao monte, temos unha carga gandeira bastante importante porque hai pastoreo, dedicámoslo ao pastoreo. Temos unhas 600 hectáreas tamén a forestal e aparte temos parques eólicos. Temos diferentes empresas implantadas na zona que tamén económicamente redundanos unha cantidad de diñeiro, tamén nos redunda bastantes quebradeiros de cabeza e
pero tamén é positivo porque intentas estar informada e ao día para sacar adiante todo isto. Oblígate a que estar encima das cousas. Estar encima das cousas, claro. Mira, isto supoño que vos trae quebradeiros de cabeza, momentos bons, satisfactorios, momentos malos. Como levades isto? Bueno, pois hai días que te deitas e que non durmes, daslle moitas voltas ás cousas, porque daste conta de que non traballas para ti solo, non é, sabes, se sale mal, non repercute exclusivamente en ti, repercute nunha comunidade neste caso. E entonces, pois, ainda che dói máis que as cousas non che sallan como tú querías ou como todos queríamos. Pero sempre primou máis o positivo que o negativo. Entonces, de feito, de todos estes anos, pois, sigues para diante e loitas porque ves moitas cousas positivas que son as que dan forza para seguir. Tú coincides neso, Jorge? Home, eu coincido que, vamos a ver, en calquera actividade hai momentos bons e momentos malos. Entonces, na actividade que, bueno, eu mesmo desenrolei, tal, eu sempre me parece que é moito máis importante as cousas positivas que as cousas negativas. Así que eu animo a xente a que faga cousas para o seu propio ben e para o ben dos veciños, que entonces tamén é para o seu propio ben. Desde logo. Estás satisfeito? Completamente. Volvería a facer o mismo de que tuvo moitos erros, pero volvería a facer o mismo, ao mellor de outra maneira diferente, pero volvería a facer, porque non? Credes que iso é algo imprescindible para que o campo vaya adiante? Iso está claro. Antes, hoxe e mañá. Iso está claro. É dicir, eu son moito de apostar de que debíamos estar ainda moito máis xuntos, ter moita máis forza e facer cerrar o ciclo. É dicir, por exemplo, no de produción de carne, producir, comercializar, que fixéramos todo o proceso nós, para tamén aprender realmente o que vale un kilo de carne, o que costa producila, o que costa distribuíla, etc. Iso é moi importante, desde o meu punto de vista. Ben, pois que non perder as forzas para seguir esa tarefa tan importante para a comunidade. Mira, de outra, unha cuestión última. Vos, como relacionades este esforzo vos, ese traballo pola comunidade tan fermoso? Como relacionades este esforzo voso, digo, co que coñecedes que foi a experiencia de Xesús de Nazaret, que tamén, no seu tempo, cun grupo de xente, convertiuse nun dinamizador da dignidade da xente, intentando superar os atrancos que as persoas, os grupos sociais naquel tempo tiñan, sobre todo os grupos sociais máis débiles. Vedes algunha conexión entre isto que facedes vos e esa experiencia de Xesús? E nada? Home, sí, conexión total. Non son moito de rezar, pero guiada polo... É dicir, o camiño que sigo eu asemellase, non nada que comparar coa vida de Xesús, nin moito menos, pero si se asemella ao que é o Evanxelio. Traballas para todos igual, non faz distincións, donde ves debilidade, estou un pouquiño máis no que pode, nas miñas posibilidades, máis cerca. Entonces eu creo que toda a trayectoria da vida social aquí que foi un pouco o seguimento do camiño de Jesús. E tú, Jorge? Non comparar o que nós facemos co que fixo Xesús, ao mellor é un pouco, bueno, atrevido, pero bueno, algunha similitude terá. Nosotros traballamos para o ben noso e tamén para o ben dos demais, entonces Xesús traballaba tamén, bueno, supoño que moito máis por demais que non para ele, fixo moito máis cousas cara a xente, cara aos humildes, que para ele mismo. Entón, aí, supoño que algunha similitude habrá. Creo eu. Eu creo que sí que tamén hai. O recordo de Xesús, supoño que, igual que cando vemos polo mundo adiante
algunha persoa así que vai nesta liña, que sempre vos motiva, ver o que outra xente, calquera da actualidade. Eu supoño que tamén a figura de Xesús, saber que foi radicalmente nesta liña, que tamén vos, recordalo a él, tamén vos animará a seguir un pouco vivos nesta loita que tradedes entre mãos. E bueno, a nivel mundial e a nivel local hai moitos Xesús por aí adiante. A mí parece moi estupendo que os haxa, tanto para unha cousa como para outra. Entonces é importante que os haxa e ademais son completamente necesarios. Se non houbera Xesús que fixeran cousas que están facendo, pois as cousas irían moito pior, que xa que non van ben, sobre todo para os humildes, pero Xesús é a Xesús, é a trayectoria de Xesús, é o carisma de Xesús, é o, digamos, a doutrina de Xesús é imprescindible. Señas máis religiosos ou señas menos, pero é así. Estou de acordo, totalmente de acordo. É un exemplo a seguir, é unha liña de funcionamento do mellor. Ben, pois vamos rematar isto porque non queremos alongarnos moito. Jorge e Henar está aquí en Labrada a vosa disposición, podedes vir ver, podedes vir ver tamén o traballo que están facendo. Seguramente que atoparedes razóns para fortalecervos ali onde esteades, traballar tamén pola comunidade da aldea. Pois nada máis, que pasedes un bon día coa memoria desta xentiña e ata mañá, ata a próxima.